Cun percorrido total de 42 km, unha lonxitude moi semellante á do ano anterior. O vindeiro domingo, día 13 de outubro, disputarase a BTT Terras de Barbantia, unha proba organizada pola Sociedade Deportiva Barbantia Roda. A saída será ás 9:30 da mañá dende a Avenida de Compostela. A distancia do percorrido vai a transcurrir, pola Serra do Barbanza, que é o que máis a nos identifica aquí no Concello de Boiro, os Chans do Barbanza, que é un sitio inmellorable onde vemos toda a Ría de Arousa. Vamos a tocar un pouquiño o Concello da Pobra, pero vamos aí na zona de San Isidro, xa con volta hacia Boiro. Tocaremos tamén parte da zona de Cures, de Mieites, e xa dai tirando hacia a base de Iroite e, como digo, vamos a percorrer os Chans do Barbanza e con baixado da Portela hacia Montañó. Como na edición anterior, a proba volverá a contar co patrocinio de Gealsa. Estamos encantados, como é habitual, en colaborar cas entidades deportivas, como ben sabedes, dentro do noso programa de responsabilidade social corporativa que chamamos UISI, unha das patas importantes é a colaboración social. E entendemos a colaboración social con proxectar os nosos valores a outros eidos da sociedade, neste caso o deporte. Dende o Concello destacaron a importancia da carreira, que agardan supere o número de participantes da primeira edición. É que sea unha proba onde disfruten das nosas vistas, como ben dixeron os compañeiros, da nosa comarca do Barbanza, dos montes do Barbanza, parte tamén de Pobla de Coramiñal, non solamente de Boiro, onde se pode visualizar casi toda a Ría de Arousa, ou toda a Ría de Arousa. Somos un municipio moi activo en deportes a nivel cultural, que siga así, e, sin esquecerme tamén do Departamento de Deportes do Concello de Boiro, que está tamén apoiando estas iniciativas e traballando arreo cas asociacións deportivas e as entidades deportivas. Ademais dos premios para os gañadores de cada categoría, haberá un sorteo de agasallos entre todos os participantes. As inscricións aínda están abertas, podéndose realizar ata o vindeiro xoves 10 de outubro, a través da web www.msports.com.